Soy periodista de Hola, bo día. Somos o equipo de Chiques Maleantes e está formado por Noa, Mauro Val. e Mauro Otero. E este é o noso traballo da Idade Moderna, que divídese en 5 puntos. Primeiro, etapas. Segundo, sociedade. Terceiro, economía. Cuarto, arte. E por último, quinto, descubrimentos. Ahora o meu compañero Noa vai vos explicar o primeiro punto. o primeiro punto é etapas. Ten 3 etapas. Renacemento, século XV-XVI. Barroco, século XVII. E Ilustración, século XVIII. Imos empezar por Barroco, século XVII. Hai unha crise económica, unha guerra de 30 anos, o parlamentarismo en Reino Unido, o século de ouro en España e unha revolución científica. Ilustración, século XVIII. A revolución industrial de Reino Unido, hai ao pensamento libre e igualitario dos factores claves, etc. Renacemento, século XV-XVI. Hai unha grave crise na Iglesia e nas artes e nas ciencias. Aparece a burguesía, os novos territorios e os estados modernos. Vou vos deixar con Noa. Hola, hoxe vou falar sobre a sociedade, que é o segundo punto do noso traballo. Ten 3 apartados: o berce do Renacemento, o novo cortesá e a muller renacentista. Agora vou vos dicir o berce do Renacemento. No século XV a cidade de Italia, Florida, fixo un gran auxe comercial. O novo cortesá, o cabaleiro medieval, adicábase ás guerras e armas. A muller renacentista. A muller renacentista topábase nunha posición da clara. Agora vou vos deixar co meu compañeiro Mauro. Como ben dixo a miña compañera Noa, vou vos explicar o punto número 3, de economía, que divídese en 3 apartados: comercio, artesanía e agricultura. O comercio aumenta polos descubrimentos. A artesanía desarrollase polo descubrimento de América. A agricultura teñen pouco rendimento, os cultivos dependían das choivas e tiñan técnicas de cultivo sencillas. Agora deixo-vos co meu compañero Mauro, que vai vos explicar o punto número 4. O punto número 4 é arte. Os edificios históricos presentan grandes dimensións e líneas curvas. Idade moderna. Na Idade Moderna abarcan as manifestacións artísticas entre os séculos XV e XVII. Algúas construcións da Idade Moderna son a Igrexa do Redentor en Venecia, a Catedral de Murcia ou o Panteón. Agora eu e Noa Vimos explicar o punto 5, descubrimentos. as novas terras. O descubrimento da Idade Moderna é o período da histórica occidental no século XV. Avances científicos. Pola revolución científica co humanismo substituíse os dómadas relixiosos. E grazas
grazas por escoitarnos. Bo día, este é o noso grupo, ele Sergio, Vera, eu son Antía e vou vos deixar coa miña compañeira Vera que os vai explicar todo. Ben, este é o noso traballo da Idade Moderna que estivemos facendo estas últimas semanas. Divídese en 5 apartados. O primeiro son as etapas, o segundo é a sociedade, o terceiro é a economía, o cuarto a arte e o quinto os descubrimentos. No punto número 1, nas etapas, divídese en 3 subapartados. O primeiro é o Renacemento, do século XV ao XVI. O segundo é o Barroco, do século XVII. E o último é a Ilustración, do século XVIII. No primeiro apartado, en Renacemento, aparecen novos territorios, novos estados modernos e a burguesía. A Igrexa, as artes e a ciencia encontrábase en grave crise. No segundo apartado, no Barroco, do século XVII, foi o século de ouro de España, onde houve unha guerra de 30 anos, unha revolución científica e apareceu o parlamentarismo en Reino Unido. E por último, na Ilustración do século XVIII, houve revolucións constantes, apareceu o despotismo ilustrado e houve unha revolución industrial en Reino Unido. Tamén quero dicir un dato que en 1789 houve unha revolución francesa na que morreron moitas persoas. Agora vamos pasar coa miña compañeira Antía que vai vos explicar o seguinte apartado. Cal é, Antía? Pois sí, o seguinte apartado é a sociedade, que está organizada en 4 estamentos. É unha pirámide que arriba está o rei, que non pagaba impostos, tiña leyes e tribunais propios, e tamén eran os propietarios das terras. Despois están o nobre e o clero, que non pagaban impostos e tiñan privilexios. Despois e por último están os campesiños e os artesáns, que vivían das colleitas e cultivaban para manter a toda a poboación. Traballaban para un señor feudal que lles daba terra para a cambio da maior parte da colleita. Despois está o punto número 3, que vamos decir a mitad de eu e despois ver. Eu vou decir o primeiro e o punto, e o segundo. O primeiro é definición de economía e está dividido en tres puntos, que son formación de prezos, toma de decisións basadas en escasez e o terceiro, ciencia social. Despois está o segundo, que é a administración de uso de recursos. Está dividida en 2, que son decisión de inversión e maximización do benestar. O punto número 3 é a economía na política, onde aparecen novas ferramentas para mellorar o benestar social. Tamén houve un impacto na economía do país e tamén no fomento do crecemento económico. E o punto número 4 é a economía nas relacións internacionais, onde houve un impacto na economía global, houve problemas nas relacións entre países e o acceso aos recursos, tecnoloxías e mercado. Agora vamos pasar co meu compañeiro Enzo, que vai vos explicar o seguinte apartado. A que si, Enzo? Sí, os voy a explicar o apartado número 4, a arte. A arte e a cultura desenvolverase en 3 grandes movimentos: o Renacemento, o Barroco e o Neoclásico. O Renacemento tiña moitas columnas e arcos. O Barroco diferenciábase en que
expresaban os seus sentimentos nos monumentos. Neoclásico. Sempre expresa un sentimento. No 1457 foi o Palacio mediu Italia. No 1473 o Vaticano Capilla Sixtina e no 1506 Basílica de San Pedro. No 1513 o Palacio Farnesio Italia e no 1564 Vaticano Cúpula Basílica de San Pedro. No 1453 o Palacio Pitti en Florencia. No 1487 a Basílica de Santa María tamén en Florencia. No 1511 Vila Farnesina en Roma. No 1519 Capella Medicea en Florencia. En 1566 Vila Capra en Vicenza. Agora vamos pasar con meu compañeiro Sergio, que vai vos explicar o seguinte e último apartado. Pois sí, vamos explicar o seguinte apartado que chamase descubrimentos. Existen tres tipos de descubrimentos: descubrimentos xeográficos, inventos e científicos. Os descubrimentos xeográficos foron descubrimento da América e imprenta primeira circunnavegación. Despois vai inventos. Os inventos foron imprenta de Gutenberg e avances da navegación. E os seguintes son científicos. O telescopio, a astronomía e instrumentos médicos e físicos. Grazas por escoitarnos. Ata logo. E adeus. Hola, bos días. Somos o grupo dos Tranaveritos que está formado por Diego, Ryan e Alba. e eu. Hoxe vamos presentar o noso traballo da Idade Moderna. Punto 1. Etapas. O Renacemento dende o século XV ata o XVI. Aparición da burguesía. Aparición de novos territorios e a Igrexa está en crisis. Barroco. No século XVII. Crisis económica que tivo lugar a guerra dos 30 anos. Ilustración do siglo XVIII. A ilustración do siglo XVIII trouxo moitas revolucións, pensamentos igualitarios e a famosa chegada da Revolución Industrial a Reino Unido. Agora toca a miña compañeira Alba. Eu vou a falar da sociedade. Naquela época había como unha especie de pirámide social. Arriba de todo estaban os reis, que gobernaban e eran elegidos por Deus. No medio da pirámide estaba o nobre e o clero. O nobre iba ás guerras e vivía no castelo, e o clero daballe o culto a Deus. E debaixo da pirámide estaban os campesiños e os artesáns. Os campesiños traballaban na terra, alabraban, regaban, etc. E os artesáns facían cousas feitas a mano. Tamén se dividían en dous grupos. Os reis e os nobles e clero eran os privilexiados, e os non privilexiados eran os campesiños e artesáns, que tamén formaron un novo grupo social que, como dixo o meu compañeiro, se chama a burguesía. Agora o meu compañeiro Ryan vai falar dos descubrimentos. Como dixo a miña compañeira Alba, vou falar sobre os descubrimentos. Un dos descubrimentos máis famosos é o descubrimento de Colón, que o descubriu no ano 1492. Outro descubrimento é o compás, que sirve para orientarse en alta mar. O último descubrimento é o astrolabio, que sirve para medir a posición das estrelas. Agora o meu compañeiro Diego
vais falar sobre a economía. Como ben dixo o meu compañero Ryan, vou vos falar sobre a economía. Na economía hai tres sectores. O primeiro sector é o de os agricultores, os gandeiros e os pescadores, que traían toda a comida posible para alimentar a toda a poboación. Segundo sector, os artesáns, que como ben dixo Alba, facían todo coas mans e tamén facían gremios. Un gremio é un grupo de artesáns nun mesmo sitio. E o terceiro sector é o capitalismo comercial. O capitalismo comercial é cando nun país deixan ou non comprar onde sea e vender aos prezos que ti queiras. E agora o meu compañeiro Ryan vai vos explicar a arte. A arte. En 1458, o Palacio de Pitti o fixo Brunelleschi, en Florencia, Italia. En 1511, a Famesina a fixo Valdassome e Perufil, en Roma, Italia. Agora o meu compañeiro Diego vai seguir e vai falarvos un pouquiño máis sobre a arte. A Vila Capra construíse no 1566 e a Basílica de Santa María no 1587. O meu compañero Leo vai seguir. No 1509 a Basílica de San Pedro e no 1513 o Palacio Parmesino. E a miña compañeira Alba vai seguir. No 1457 o Palacio Medici, pintado por Ricardo Michelot. En 1476 a Capilla Sixtina, pintado por Giovanni de Deley. E en 1564 a cúpula da Basílica de San Pedro, pintada por Miguel Ángel. Agora vou seguir eu coa capilla. A capilla fíxose no 1519. A fixo Medici e Brunelleschi, en Florencia, Italia. A Catedral Gótica ten a bóveda da crucería, que é como un teito en forma de triángulo. E a igrexa románica ten a bóveda de cañón, que é un teito en forma de semicírculo. Moitas gracias por escoitarnos. Adeus. Ola, bo día. Este é o noso grupo formado por Ainara, Edu, Jaime e eu que me chamo Aisen. Hoxe imos presentarvos o noso traballo da Idade Moderna. Agora vos paso con meu compañeiro Edu que vai vos explicar a ilustración. A que si, Edu? Sí, como dixo o meu compañero Daison, nos vou explicar sobre iso. A aparición do despotismo, chegada do Reino Unido, inicio da Revolución Francesa, pensamentos liberales e igualitarios e libertade da razón. E agora, a continuación, o meu compañero Jaime os vai a explicar sobre o barroco. O barroco tivo lugar unha crisis económica, regla dos 30 anos, revolución científica, parlamentismo no Reino Unido e siglo de ouro en España. Agora vou deixar coa miña compañeira Inara. Ola, hoxe vou explicar o Renacemento. Que tivo novos territorios, burguesía. Hubo unhas crisis nas igrexas e crisis tamén nas artes e ciencias. Os vou pasar ao meu compañeiro Jaime, que os vai explicar a sociedade. A sociedade dividíase en 4 estamentos: reis, nobres, clero e campesinos. Os campesinos eran os estamentos non privilexiados e os estamentos privilexiados eran os reis, nobres e clero. Agora vos deixo con meu compañeiro Edu. Eu vos vou falar sobre a economía, que ten 3 puntos. O primeiro é o comercio, que aumentou polos descubrimentos. O segundo é a artesanía, que desarrollouse por o comercio. E o terceiro é a agricultura,
choiva e que as colleitas dependían da choiva, había novas técnicas de cultivo e había pouco rendemento. E agora os deixo con a miña compañeira Ainara. Vou vos explicar os descubrimentos, que ten dous apartados: avances científicos e novas terras. En avances científicos había 4 subapartados: o compás, o astrolabio, a carabela e o portulano. O compás é un instrumento que sempre sinala o norte. O astrolabio é un instrumento que determina a posición dos astros. A carabela era unha embarcación moi forte moi resistente ás tormentas. O portulano era un mapa que mostraba o perfil das costas. As novas terras. Cristóbal Colón realizou 4 viaxes en América e desembarcou nas illas das Antillas. Vou vos deixar co meu compañeiro Daixo, que vai vos explicar a arte. Por último, vou vos falar do arte, que intentaron plasmar nos seus edificios o equilibrio, a beleza e a armonía, a través da simetría de liños. Uns edificios foron a cúpula basílica de San Pedro, que foi creada no 1564, e a Vila Capra, que foi creada no 1566. Espero que vos gustara o noso traballo e moitas gracias por escoitarnos. Hola, bons días. Somos o alumnado de quinto curso e hoxe imos vos a presentar o noso traballo sobre a Idade Moderna. Estes son os meus compañeiros: Lola, Dylan, Sandra e eu, Cayetana. Agora vou vos pasar con miña compañeira Lola, que vai vos explicar unha cousa. Si, eu vou vos explicar o primeiro punto do noso traballo, que son as etapas. A primeira etapa da Idade Moderna foi o Renacemento, que comezou no ano 1401 e rematou no 1600. Nese tempo caeu Constantinopla, unha cidade moi importante para a época, no ano 1453, e Colón descubriu América no ano 1492. Ademais, a Igrexa, a arte e a ciencia tiveron unha crise e apareceu un novo grupo social, a burguesía, do que Dylan vai vos falar máis, pero antes eu vou vos explicar a segunda etapa da Idade Moderna, o Barroco, que comezou no ano 1601 e rematou no 1700. Neste tempo houve unha crise económica, tivo lugar a Guerra dos 30 anos e ata unha revolución científica. Agora, a miña compañeira Cayetana vai vos explicar a terceira etapa da Idade Moderna, verdade que sí? Sí, agora vou vos explicar Ilustración, que durou de 1701 a 1800. En 1776 foi a independencia de Estados Unidos. En 1789 foi a Revolución Francesa. Despois foi a aparición do despotismo ilustrado e a liberdade. A continuación, meu compañeiro Dylan vai vos explicar o segundo punto. Pois sí, como ben dixo a miña compañeira Cayetana, vou vos explicar o segundo apartado, a sociedade, nos que hai 2 puntos, os privilexiados e os non privilexiados. Nos privilexiados están a nobreza e o clero. A nobreza posuía grandes territorios e vivían de rentas e impostos. E o clero tiña moito poder. E despois, os non privilexiados, está a burguesía, que é o que dixo a miña compañeira Lola, que vos iba a falar un pouco, e os campesiños. A burguesía tiñan cartos por non poder político, e despois era o grupo máis numeroso nos campesiños, pero vivían peor situación económica. Agora, pasamos coa miña compañeira Cayetana. Sí, como ben dixo o meu compañeiro Dylan, agora vou vos explicar economía, que na economía hai 3 puntos: agricultura, gando e fabricación. En agricultura, despanxéronse novas terras e melloráronse. En gando aumentou a produción e o comercio.
En fabricación fabricaron novos produtos. Agora, meu compañeiro Xander quere explicarnos o cuarto punto. Como dixo a miña compañeira Cayetana, vamos a explicar o cuarto punto, que é arte, que durou de 1453 a 1789, onde en 1457 Michelozzo construiu o Palacio Medici Riccardi en Florencia, e un ano despois, en 1457, Brunelleschi construiu o Palacio Pitti tamén en Florencia. En 1473, Giovanni de Dolci construiu a Capela Sixtina no Vaticano. En 1487, Brunelleschi construiu a Basílica de Santa María en Florencia. En 1506, Donato Bramante construiu a Basílica de San Pedro no Vaticano. En 1511, Baldassare Perucci construiu Villa Farnesina en Roma. En 1513, Miguel Ángel construiu o Palacio Farnesina en Roma. En 1519, Miguel Ángel construiu Capella Medicea en Florencia. En 1564, Miguel Ángel construiu a cúpula da Basílica de San Pedro no Vaticano. En 1565, Andrea Palladio construiu Villa Capra en Vicenza. Todos estes edificios foron construídos intentando plasmar a beleza e o equilibrio a través da simetría. E agora, a miña compañeira Lola vai vos explicar o quinto punto. Sí, como ben dixo o meu compañeiro Xandre, vou explicar todo o que pasou e descubriron na Idade Moderna. Grazas a grandes técnicas de navegación, como o compás, que sempre indicaba o norte, a carabela, que era unha embarcación, e os mapas portuarios, puideron descubrir América e facer a primeira volta ao mundo. Ademais, expulsaron os portugueses das súas colonias en América. Tamén Johannes Gutenberg descubriu a imprenta e Nicolás Copérnico desmentiu a teoría de que todo o universo xiraba alrededor da Terra e que en realidade a Terra xiraba alrededor do Sol. E un médico aragonés, Miguel Servet, descubriu cousas moi importantes sobre o sangue humano. Agora, ímonos despedir. Pois moitas grazas por escoitarnos, esperemos que vos gustara. Ata logo. Adeus. Adeus.